O Concello de Rianxo colle as rendas da organización da Festa da Souba, no 25 aniversario desta celebración gastronómica. O evento realizarase o 23 de xullo. A concelleira de Turismo e tenente de alcalde de Rianxo, Adelina Cés, explicou que a Asociación Rianxeira de Empresarios non podía asumir este ano a organización do evento por diversas cuestións. Así, o Concello decidiu asumir este ano a organización para non perder unha festa gastronómica que busca a declaración de festa de interese turístico. O cambio que nos lle metemos ao que é a tradición da Festa da Souba, de ter unha carpa no campo de arriba, este ano o que vamos a trasladalo ao Porto de Rianxo, na Lonxa Vella, porque nos parece que efectivamente ali podemos ver o mar de onde sale esa souba que vamos a comer. Tamén está previsto que veña Canal Cocina a gravar todo o que é tanto a extracción da xouba como a elaboración da xouba dentro dos restaurantes, incluso no seu plató unha persoa da calle as preparará como se suelen preparar nas casas. A Festa da Souba celebrarase o próximo 23 de xullo. Este ano cambia de ubicación, será no Porto de Rianxo, preto do mar, onde se poderá ver todo o proceso de captura da souba e preparación até que chega ao prato. A nós parecíanos que, ademais, este ano é o 25 aniversario e que queremos que, efectivamente, que a souba de Rianxo xa é unha marca que se coñece e non queremos deixala, queremos pedirla como festa de interés, entonces non queremos perder nin o arraigo, nin esa marca. A xente chama xa directamente para vir esos días a Rianxo a comer as soubas e non queremos que esa xente que lle gusta vir a Rianxo a probar esa souba de primeira man, non queremos decaela. Esperemos que a partir do ano que ven nos podamos xuntar todos e entre todos volver a que podamos facer entre todos. As soubas que se van ofrecer serán soubas únicamente de Rianxo e capturadas no día, polo que se descoñece a cantidade coa que se vai contar. Estamos falando dunha materia prima que se vai pescar no día, polo tanto, o público que veña ten que entender que pode haber moita cantidad e si haber para todos, ou pode haber pouca cantidad e ter que acabar comendo mesillóns, porque tamén haberá mesillóns para compensar un pouco, pois que ao mellor non haxa suficiente cantidade de xouba para todos aqueles que sabemos que queren vir a Rianxo ese día a probar a xouba. De todas formas, invítalos, porque efectivamente ese día vai haber actividades por aí, tamén vai a coincidir ca Feira do Libro, polo tanto, o Rianxo xouba vai a haber, non sabemos se en moita cantidade, se non, vai a ser produto de primeira calidad, como é a xouba de Rianxo, e efectivamente queremos invitar a todo o mundo para o día 23 vir a degustar a xouba de Rianxo, e todo o fin de semana hai xouba de Rianxo en todos os bares, en todos os restaurantes de Rianxo para que os veñades a comer. A Area Confraría van colaborar coa celebración ao igual que a hostelería de Rianxo, que ofrecerá este típico produto de tapa durante a fin de semana do 23 de xullo. A noite previa á festa haberá un concerto de treixadura. Dende o Concello piden a colaboración dos seiteiros para que non falte na festa un produto con sona mundial.